Bo día a todos e a todas. Chegamos ao punto final dun proxecto de lei de financiación de partidos. Un proxecto de lei que para nós, desde o inicio, representa un texto oportunista, un texto incompleto, como tentaremos de refletir ao longo desta intervención. Porque para a financiación de partidos son precisos moitos máis cambios. Cambios profundos, estruturais, para garantir unha financiación ética, para non vulnerar a igualdade de oportunidades de todas as organizacións políticas. E iso, desde logo, non é o que vai facer este proxecto de lei, que se perpetúa en vulnerar a igualdade de oportunidades, porque o único que quere facer é crear un proxecto de lei e deixar as fendas que logo, como fixeron até agora nestes anos de democracia, aproveitarán para precisamente vulnerar quen? Os partidos dominantes do sistema, como así foi sempre ao longo desta democracia. Facemos as leis e deixamos as fendas para aproveitalas. E así derivan esa imaxe negativa que hoxe está na sociedade, unha imaxe ademais que contribuen vostedes a impulsar e desenvolver. Ademais, un proxecto de lei como este precisa unha mudanza radical da lei electoral. Unha mudanza radical da lei electoral, porque a lei electoral é fondamente inxusta, non é proporcional e é a que establece que se teñen que repartir as subvencións en función dos escanos obtidos. Perpetuación da desigualdade e que anula a capacidade de milleiros de cidadás e cidadáns cando depositan o seu voto nas urnas. A actuación dunha organización política vai moito máis alá do parlamentarismo. O mellor dito, o parlamentarismo non esgota a actividade das organizacións políticas. E para vostedes semella que ese círculo pechado, ese modelo pechado, no que vostedes queren que sigamos vivindo, é o único que hai. Obteño representación, teño financiación. E así é imposible que as organizacións pequenas que non obteñen representación ou as organizacións que queren comezar, é imposible que entren no círculo que vostedes con ese modelo pechado teñen moi ben atado e queren seguir tendo ben atado con este proxecto de lei. Por lo tanto, este proxecto de lei para nós é negativo por situar esa financiación en función de escano. Por iso xa dixemos, necesitamos unha nova lei electoral. Abran, ataquen e fagan iso. Cambien, muden a lei electoral, insusta. É preciso, ademais, recoller unha campaña electoral que defina marxes éticas da mercadotecnia electoral e a igualación universal e gratuita no acceso aos medios de comunicación públicos e privados para que a pluralidade real existente en Galicia e que decide presentarse a unhas eleccións poda facelo en rango de estrita igualdade. E xa o dicíamos daquela, no debate da totalidade, o título 2, o que fala do financiamento das fundacións e entidades vencelladas a organizacións políticas, non é limitativo e permite de facto que as fundacións e as entidades se convirtan no paraíso fiscal das organizacións políticas. E mediante ese fío, ese buraco, os intereses xiratorios do sector privado seguirán influindo co seu diñeiro nas organizacións políticas. Por iso, a Alternativa Galega de Esquerda quere un modelo de financiación ético, público, evitando as obediencias e intereses privados de certas empresas e grupos de presión. Ética, que significa xa transparencia, que significa eficacia, eficiencia, co uso dos fondos, publicidade e rendición de contas. Non sabemos perfectamente, presentamos 24 emendas parciais. Foron todas rexeitadas, agás dúas que foron aceptadas e transaccionadas de inicio, pero que a nós non nos gustaba como se transaccionaba, porque se collía parte e deixábase outra, sobre todo a parte para nós fundamental, que imos explicar, deixábase fora. O traballo de ponencia, polo tanto, para nós foi un traballo, en certo modo, deu froitos, pero descafeinado, cun impedimento político, ademais, para transformar a situación actual dos partidos e organizacións políticas. Deuse o que denominamos incapacidade selectiva, para obrigarnos a situarnos de forma resignada baixo o designio do grupo mayoritario aquí
pero sobre todo no Estado, en Madrid, a través de situarnos de forma obligada bajo la Ley Orgánica 3/2015 do 30 de marzo de control de actividad económico-financiera de los partidos políticos. Una imposición de ese efusivo proceso recentralizador que nos quiere obligar a resignación. En un decimos no a esa resignación que nos quiere silenciosos. Una imposición que manifiesta sobre todo en el trabajo de fiscalización que debe realizar el Consejo de Contas, que pierde absolutamente la funcionalidad necesaria porque pasa a ser una competencia, dice, del Tribunal de Cuentas. Un proceso de recentralización, más funciones, negándolas o Consejo, órgano galego. ¿Y con qué finalidades? ¿Con qué finalidades? Senón para responder los cometidos de ser garante de la ética de financiación de los partidos políticos. ¿Cómo? Sin recursos, sin medios, con deficiencias e eivas, que año tras año se fan públicas. Además, esta decisión ignora la realidad institucional y plurinacional en que vivimos, ignora la realidad nacional galega. Por tanto, no podemos aceptar esa imposición y que el Consejo de Contas perda su funcionalidad. Por lo tanto, creemos que el Partido Popular lo único que fixo fue mantenerse en la superficialidad para animar un debate plano para camuflar toda la vergüenza que suscita experta corrupción política en materia de financiación en el propio Partido Popular y en otros partidos del sistema. Las enmiendas que presentó Alternativa Galega de Izquierda giraban básicamente alrededor de varios enfoques. En primer lugar, una financiación eminentemente pública para evitar las puertas giratorias. Coa enmienda número 2, o artículo 4.2, queríamos expresar de manera más severa las prohibiciones en materia de financiamiento, sobre todo las doazones anónimas. No puede existir ninguna doazón anónima, porque ahí, se dijo, el informe del Tribunal de Cuentas manifiesta que siguen existiendo esas prácticas. Nos no queremos doazones anónimas, no queremos tampoco que la ética no exista en esta materia. Porque ustedes pueden poner lo que quieran poner, rebaixar los límites para que no sean lo suficientemente baixos como nos pedíamos, que nos pedimos rebaixar los límites, porque ustedes lo que pretenden lógicamente es dar ya vuelta, aplicar el subterfugio e ir por la puerta de atrás. Por eso nos también introducíamos a imposibilidad de recibir doazones de miembros de consejos de administración de empresas de privado, cualquiera, tenga o no tenga relación con administración pública. Igualmente, en otras enmiendas, lo que hacíamos sobre todo era apelar a un modelo igualitario, un modelo que respetara a igualdad de todas las organizaciones políticas cuando se presentan a un proceso electoral. Y entonces, por eso nos tenemos un paquete vario de enmiendas, por ejemplo, la enmienda número 7 o artículo 17.1, donde nos preguntamos quién puede ser beneficiario de las subvenciones. Pues para AGE eran todas esas formaciones políticas que concorren a un proceso electoral, resultando reparto proporcional en función del número de votos recibido por cada una de ellas, y no las que recibiesen y que no recibiesen doazón, y no solo por las que tengan representación, porque si no, faise ese círculo pechado. Financiación ordinaria y financiación electoral van para el mismo círculo, quedando excluidas todas las organizaciones políticas que no obtuvieron representación. En ese sentido, van muchas enmiendas. Por lo tanto, también presentábamos una enmienda, la enmienda número 10, o artículo 24, donde pedíamos que se reduciera el límite a partir del cual se debe trasladar al Consejo de Contas a información sobre servicios o suministros prestados por empresas a organizaciones políticas en cuestión de gastos electorales. Nos pedíamos el límite inferior, 1.000 euros. A partir de ahí hay que informar, en unos 10.000 que figuran en el texto. En todo momento, las nuestras enmiendas pedían aplicar o criterio de igualdad, tanto en la concesión de anticipos. Por ejemplo, nos pedíamos eliminar a garantía por importe de 10%
do aval, porque son límites que frean e imposibilitan o exercicio de participación política. De ahí a nosa enmenda número 9 tamén para garantir a igualdade. En relación a nosa proposta de acceso igualitario, vencellado non a representación, senón a concorrencia electoral, o número de votos, tamén presentábamos a enmenda número 31, a de sustitución, porque así o funcionamento, o financiamento para gastos de funcionamento ordinario terían realmente un carácter redistributivo. Como decimos, esa idea de redistribuir, de igualar, de que todos teñamos as mesmas cartas, ese era o principio que guiou fundamentalmente o traballo de AGE a hora de registrar as súas enmendas. O outro, fundamental, na enmenda 46, na enmenda do artigo 46, perdón, onde pedíamos, desde a Alternativa Galega de Esquerda, equiparar as fundacións e entidades asociadas ás organizacións políticas en materia de financiamento público en todos os aspectos, porque son, e ademais son os que fomos definindo nas diversas emendas que registramos, desde a materia de prohibición de doazóns. O risco é evidente, e non queren velo vostede, ou sí, ou ben, pero queren permitir que as fundacións sexan, como xa dixen antes, eses paraísos fiscais onde se activen as portas xiratorias. Igualmente, unha emenda que presentamos e que foi rexeitada, porque se apelaba que era moi dificultoso, propoñemos a creación dun registro público de doazóns ás formacións políticas e fundacións e entidades asociadas, un registro que dependería do Consello de Contas e que sería accesible para coñecemento da ciudadanía. Díxose que non, pero claro, é que todos os artigos que tiñan que ver basicamente co Consello de Contas caeron debido a esa teima de non querer ir máis aló e de non querer regular desde Galicia para Galicia. Iso, desde logo, contribúe a que este proxecto de lei sexa un simple, unha mascarada, unha máis, das que estivemos asistindo entre onte e hoxe, porque, desde logo, o proxecto que regula o Consello de Galego de Contas, cando se lle quitan as atribucións todas neste proxecto de financiación de partidos, pois, desde logo, é bastante triste. Por lo tanto, reiteramos o discurso inicial, as ideas iniciais da Alternativa Galega de Esquerda. Non se pode manter un sistema, un modelo pechado de financiamento, un modelo pechado que só beneficia os que están na cúpula dos sistemas, partidos sistémicos, o bipartidismo, porque xa non é unha partitocracia, iso é falso, é un bipartidismo que aproveitan as propias leis que les fan para introducirse nas sendas e seguir danando a democracia, seguir impedindo que a pluralidade se manifeste e seguir beneficiándose precisamente dese mercadeo en que se está convertindo a política, en que están convertindo vostedes a democracia e as institucións como o propio Parlamento de Galicia. Por lo tanto, desde a Alternativa Galega de Esquerda, a menos que se dé un cambio con respecto a esas enmendas que favorecen a igualdade, que favorecen o acceso igualitario e democrático ás subvencións, pois, desde logo, este proxecto de lei recibirá a negativo voto contrario da Alternativa Galega de Esquerda. Nada máis. Nada máis.